A Xunta Local de Seguridade de Muros acorda avanzar en fórmulas de colaboración para previr a violencia de xénero. A Xunta Local foi copresidida polo subdelegado do Goberno na Coruña, Jorge Atán, e a alcaldesa de Muros, María Xosé Alfonso. O subdelegado do Goberno na Coruña, Jorge Atán, e a alcaldesa de Muros, María Xosé Alfonso, copresidiron esta mañá a reunión da Xunta Local de Seguridade. Xunto a eles asistiron a xefa da Unidade de Violencia sobre a Muller da subdelegación do Goberno, Judith Fontenla, o coronel xefe da Comandancia da Garda Civil da Coruña, Francisco Jambrina, acompañado polo xefe do posto de Muros. Por parte do Concello asistiron tamén responsables de Policía Local e Protección Civil. Na reunión, a Xunta Local acordou avanzar nas fórmulas de coordinación existentes para previr e loitar contra a violencia sobre a muller. En concreto, son dúas as mesas que abordarán esta colaboración. A Mesa Local de Coordinación Interinstitucional con presenza de diferentes institucións e organismos vinculados a esta temática e que ten por obxectivo promover no ámbito municipal políticas e actuacións integrais para erradicar a violencia de xénero, e a Mesa de Coordinación Policial, que reúne aos responsables dos corpos policiais co obxectivo de optimizar os recursos humanos e materiais existentes no Concello. Por outra banda, na reunión realizouse un balance da seguridade no municipio elaborado polos diferentes corpos de seguridade presentes. Do mesmo destacouse que o Concello de Muros ten un índice de delincuencia 9 puntos inferior aos da media provincial.